O temporal Martiño deixa un regueiro de incidencias no Barbanza. Árbores caídos, tellados voados, co vento, un accidente de tráfico e ata un escenario caído. Por sorte, non houbo que lamentar ningún dano persoal. Mañá accidentada no Barbanza co paso do temporal Martiño. Gran parte das incidencias ocorreron pasadas ás 6 da mañá, momento no que os refachos de vento se volveron máis violentos, ocasionando grandes desperfectos. Os efectivos de bombeiros e protección civil da comarca traballaron arreo nas labores de emerxencia ao longo do día. Árbores caídas, cortando estradas, estruturas metálicas na calzada ou un accidente de tráfico na autovía do Barbanza foron algunhas das chamadas que tiveron que atender os efectivos de bombeiros de Ribeira e Boiro. Todo a partir das 6 da mañá pois tivemos varias salidas, tanto os bomberos de Boiro como os de Ribeira. Destacar, en Castiñeiras, que é unha estrutura metálica dunha nave. Tamén tivemos en Ribeira a queda dun árbol na A05 en Palmeira, xusto despois desta curva, pois tamén que un árbol en estadio hubo que retiralo. Tamén estiveron ahora mismo, fai un ratiño pola mañá, no Centro de Saúde de Ribeira, que se soltaron unhas planchas. En Boiro, pois tivemos en Noia, tivemos a caída dun palco dunha orquesta que caeu e que, aínda que estaba nunha parcela privada, pois moitos restos do palco que saíron volando e estaban caendo na estrada do polígono, na estrada principal do polígono. Tamén tivemos que retirar unhas planchas na zona do puente que cruza Rianxo e Catoira, no puente Catoira, e tivemos un accidente de tráfico leve na autovía do Barbanza. Un dos sucesos máis curiosos foi o afundimento dunha nave de recreo no Peirao de Aguiño. A embarcación, duns 6 metros de eslora, levaba tempo atracada no lugar e era xa unha habitual, coñecida ali como o barco do Americano. Dende a confraría de Aguiño deron xa avisos a Porto de Galicia para proceder ao seu reflote.